Procedemos á análise do rexistro de datos globais. Protocolo de avaliación maximizada activado. Resultados do exame da fusión sintética. Adiante. Faremos restabilización celular a nivel talámico e pretalámico. Ínfimos. Vínculos de sororidade. Inexistentes. Presión do hardware electrofisiolóxico. Negativo. Divulgación do propulsor de enerxía motriz. Un share medio de 7,7 con picos de 6,9. Expansión dos mecanismos sinápticos de fusión biotécnica poliancestral. Negativa. Interacción postraumática do infravermello desoxirribonucleico. Baixo mínimos. Estado das válvulas de segregación biomecánica de oxitocina. Patético. Estimulación dinámica do esterilizador social e da captación de licuados. A máis triste registrada. Obsérvase unha desintegración profunda no fluido de sustancias neurofisiolóxicas básicas. Hai unha clara inadaptación das vías sensoriais no capturador de micropartículas. A corporeidade no interior da cápsula de xestación é inestable. Hai erros estruturais. O pronóstico é nefasto. Algúns dos niveis son aceptables. Pero a maioría son ridículos. Desenvolvamos os válidos. As circunstancias xeotécnicas convidan a unha retirada inmediata. Non debemos rendernos. Como pode ter esperanza? Se cadra porque o tipo de carcasa non é o axeitado. Na mostra de ADN non hai ningunha célula de abella. Éramos conscientes das dificultades do proxecto, pero algúns dos obxectivos son realizables. É inútil. O proceso de síntese leva tempo. Non temos máis que un tarro de mel. Uns gramos de mel de mediados do século XXI. Non imos crear ningún tipo de vida a partir del. Se redeseñamos o proceso de síntese fixoneuronal, poderemos xerar abella. Cando teñamos abella, os ciclos biolóxicos volverán ser reproducidos. É imposible. Estámonos enganáronos dende o principio. Non pense iso. Estamos ante unha gran oportunidade, non podemos deixala pasar. É absurdo continuar. Non! Desactivémonos. A desactivación é a última opción. Debemos admitir o fracaso. O noso traballo é importante a nivel global para toda a especie. Despois de 1500 anos de erros, non podemos facernos responsables de que a humanidade recupere os ciclos naturais. Os chips que temos implantados están configurados para desenvolver investigacións deste calibre con resultados óptimos. Desinstalemos, por favor. Non! Quero desinstalar os chips do meu cerebro. Non está a falar en serio! Quero me desactivar. É a miña última vontade. A desactivación é a morte! Ei, non! Desactívame! Nunca!
Unha mazá é tecnoloxía pura. Para chegar a construíla, a natureza levou a cabo unha serie de procesos que ninguén inventou. Non hai ningún deseñador detrás, non hai estudios científicos nin de laboratorio. Ningunha multinacional química sería quen de idear un proceso tan complexo dende a nada. Unha semente desenvolveuse de tal maneira que dela naceu unha árbore, unha planta que quen de absorber os nutrientes do chan a través das raíces, absorbe a luz do sol a través das follas, asimila as sustancias que ofrece a natureza para crear uns froitos. A maceira non crea mazás para o ser humano, non dá froitos porque a nós nos gusten, é porque leva na súa esencia a loita pola supervivencia da especie. Vive para reproducirse. Morre e deixa unha semente para asegurar a súa descendencia, a súa existencia no entorno. Tamén o meu corpo un día vai acabar mesturado coa terra. Vaise converter en pó. As células, as moléculas, a auga que o compoñen vanse degenerar, van a acabar mezclados cos ciclos naturais. A vida vai seguir, pero eu, o meu corpo, non vai seguir formando parte desta vida. Teño un fin, un tempo, logo desaparece. Un ordenador, a internet, o acelerador de partículas non superan os fitos tecnolóxicos da natureza. Como se formaron as células, as moléculas, as conexións neuronais para que eu teña ollos e poida ver, para que eu teña oídos que recollan ondas e poida escoitar, o meu cerebro. Todo iso non o fixo o ser humano. Nunca sería quen de inventalo. Nunca imos superar a natureza. Ela é máis sabia. É básica e complexa. Non fai máis que evolucionar para perdurar. Unha mazá é o resultado da loita dunha especie por sobrevivir. A pouco máis non chegas. Fixen o que puiden. É tan injusto. Foi un derrame. Pensan que sí. Non lle fixeron autopsia. Descartaron. De nada, Que? Non, nada. Teñoche que estar agradecido, non? Polo menos preguntar que tal. Non sabe o esforzo que tiven que facer para estar aquí. Para mí non é ningún esforzo, nunca o verei así. Xa estás enfadada, non? Iso é o único que che preocupa. Que alguén perturbe o teu estado de autoestima permanente. Que queres que faga se Madrid está máis preto e chegaches antes? Levo 2 días horribles. Foi moi desagradable xestionalo todo. O que?
Pois da funeraria. Pero se leva toda a vida pagando un recibo cada mes para organizar este día, que pode fallar? Sí, pero cando chega o momento non collen o teléfono. Teñente 20 minutos agardando con música de Mozart. Pídenche miles de papéis. Pois os recibos pagábamos puntualmente cada mes. A primeiros aparecía como un trago aquela rapaza. Como se chamaba? Lembras? Non. Era morena de rizos. Fora comigo o instituto. Non sei. Estaba pagando polo teu e máis polo meu tamén. Non tenía cartos para outra cousa, pero... Podes parar de falar de cartos, por favor. Mamá ainda está aí e ti xa coas tuas teimas de sempre. Queres que marche de volta? É que estamos aquí diante dela discutindo. Teño a sensación de que estamos traizoando. Por que? Non creo que a ela lle gustase estar aí metida nese oco. Pegalle máis mesturarse coa terra. Como? Penso que teria sido mellor incinerala. Non creo que quixese iso. Falaras con ela diso algunha vez? Xa cho dixen por teléfono. Comentárame que quería estar con papá. Iso foi o peor. Por que? Levantar o cadáver. Víchelo. Claro. Por que? É obrigatorio, ten que estar alguén da familia. Foi horrible. Grazas, non sabía que... Onde estabas? En Xangai. Tive que facer 3 escalas e agora tardaron en darme o coche do lugar. O que máis me extrañou foi o das abellas. O das abellas? Tiña unha colmea na cociña. Como? Unha colmea. Meteu as abellas dentro da casa. Por que? Non o sei. Como se as metera ali para que vivisen con ela. Estas flores foron fabricadas na China, nunha aldea do centro do país, a uns 100 kilómetros de Beijing. Parecen de verdade, pero non o son. Son caras. Canto máis de verdade parecen, máis caras son. Como o pelo. Todos na aldea viven de facer flores. Os máis pequenos recortan a forma das follas. Os nenos só lles aprenden isto. Teñen un patrón e repíteno milleiros de veces o día. Os máis vellos son os que as ensamblan porque teñen máis experiencia. Na casa na que fixeron estas, só fan flores brancas. Na casa dos veciños, só as fan vermellas. Noutra fan as azuis, noutra amarelas. O luns pola mañán, un camión deixa en cada casa unha chea de metros cadrados desta tea sintética da cor correspondente. É moi doado. Cada casa está pintada da mesma cor que as flores que fabrica. Noutra aldea, a uns 12 kilómetros, só fabrican bandeiras. En cada casa fan a dun país. A casa na que fabrican as bandeiras de España traballan moito máis. Tocou. Tiveron moita sorte porque cobran segundo a demanda. Noutra aldea só fabrican plumas. Plumas pequenas desas de facer bufandas para os disfraces. Noutras só fabrican gatos destes que lle dan o brazo sen parar. Hoxe en día, este tipo de produtos manufacturados só os pode facer alguén oriental. Un de Valladolid, por exemplo. Non o fai.
Voume dar de baixa no Amazon Prime. Vou sair de Facebook e de Twitter. Vou quitar a wifi da casa. Non vou ver a tele nunca máis. Vou tirar co teléfono móvil. Vou deixar de ver publicidade. Vou deixar de ir ao supermercado. Vou deixar de ir aos centros comerciais. Vou deixar de ir ás tendas de Inditex. Vou deixar de mercar roupa. Vou cancelar a tarxeta do Corte Inglés. Vou deixar de ir aos bazares chineses. Vou deixar de andar en coche. Porque en coche vas máis rápido, pero non ves o camiño. Vou ir en bicicleta a todos lados. Ou andando. Non vou viaxar nunca máis en avión. E vou deixar de facer turismo porque é antiecolóxico. Como moito, cruzar o océano en veleiro. Eu non vou ir a ningures. O mellor é quedar na casa. Vou anular a conta do banco. Vou marchar da cidade. Vou marchar a vivir ao campo. Vou facer unha casa lonxe das outras. Unha casa con materiais ecolóxicos. Unha casa de barro e palla, feita cas miñas propias mans, sen electrodomésticos. Voume desconectar da corrente e vou prender lume dentro para quentarme. Voume desconectar da auga. Voume meter nunha cova no monte. Vou pintar nas paredes e vou a prender lume dentro. E vou cociñar. A cociñar o qué? Non vou comer carne nin peixe nunca máis. Voume facer vegano crudívoro e non vou cultivar nada. Porque a agricultura é unha manipulación da natureza. Só vou comer ervas e froitos salvajes. Non vou afeitarme. Vou deixar de cortar o pelo e as uñas. Voume lavar no río e cagar no monte. Vou abrazar as árbores todos os días. Non vou falar con outros seres humanos. Só cos animais salvaxes. Cos domésticos non, que están contaminados. Vaime sair pelo, vou andar a catro patas e vou agabear polas árbores. E logo vou provocar un proceso de involución no meu corpo e voume transformar en insecto. E voume meter na auga e vou desenvolver branquias. E voume transformar en trilobite. E vou acabar sendo un ser unicelular. É que hai que desconectar! Hai que sair desta cadea do consumismo! É complicado, eh? Cando pecho os ollos e vexo a mamá, aparéceme sempre con este vestido. Debe ter máis de 50 anos. Pero ela nunca o tirou. Nunca tiraba nada. Nunca mercaba roupa. Aproveitou as facturas, as cartas dos bancos, calquera papel que non servise para facer este caderno. Coseu as follas coa lá que lle debeu sobrar de facer os xerseis e as bufandas
Nel foi anotando as cousas importantes. O día da miña primeira comunión, unha estampa pegada, detrás da publicidade dos testigos de Jehová. Cando meu irmán caeu da bicicleta, doeme a min máis ca el. Da morte de papá non puxo nada. Hai un baleiro nesta etapa. Apenas unha frase en mayúsculas de cando aínda estaba enfermo. Deus non nos dé o que un corpo resiste. Nos últimos anos escribiu algo cada vez que falábamos con ela por teléfono. Mamá apenas sabía escribir. Tiña letra como dunha nena pequena. Escribía vías en H, en ti. O que máis me impresiona é que nunca vin escribir. Nunca. Isto era un tesouro que tiña escondido. Me encantaría metela visto escribir. Debía ser bonito. Que faz con iso? Hai azucre? Aí, como sempre. Grazas. Fuches quen de dormir? Moi pouco. Igual que a min. Se pechaba a fiestra non aturaba o cheiro. Pero se deixaba aberta non aturaba o frío. É incrible que refresque tanto pola noite que a calor que vai polo día. Xa non lembraba isto. Queres? Son dela. Tiña a lata cheiña. Debías acabar de facer. Estarán resesas. Non sei se comelas ou se poderán conxelar. Pa qué? E agardalas. Era vía preferir que as comésemos. Iso sí. Era o que máis ilusión lle facía, que comésemos. Canto máis, mellor. Claro. Está un pouco dura, pero está rica. Como a sempre. Pero a min as de chocolate gustábame máis. Cando falaras con ela? Hai un par de meses, creo. Estaba como sempre. Non sabes o que me arrepinto de non vir no Nadal. Ti tampouco viñeches. Non, o neno maior púxose malo. Deume moita rabia porque lle encantaba ver os netos. Nunca faltara no Nadal. Non lle gustaba nada pasar o Nadal soa. Para ela era sagrado. Eu levo un ano a full. Estamos implantando un software novo en todas as oficinas e teño que supervisarlo eu. Xa. Eu chameina un par de veces hai unhas semanas, pero non colleu. Estaría por aí afora. No verán é o tempo de esmelgar. A castra do mel é minguante. É para a semana. É certo que tiñas abellas na cociña? Por que? Non o sei. Tiven que sacalas ao chegar. Igual lle estaba empezando a fallar a cabeza.
Saquei as alzas unha a unha e non me picaron, sabes? Non puxe ningún tipo de protección e non me picaron. Erguime moi cedo e fun dar unha volta. Está todo a monte. Eu subín o fallado. O que tal debe de haber aí? Levaba séculos sen subir. Por certo, que raio é isto? Mi má! Que é? Un dos grandes inventos de papá. A ver se adiviñas. Un compás. Unha agulla de marear. Podería teras inventado él, pero non. Para que sirve? Tamén inventaron un aparello cando a Trotsky lle partira as patas un coche, para que andase sobre rodas. O can. Era un espectáculo verlo correr por ali abaixo, non te lembras? Apenas. Papá fixo a casa prácticamente él só. O alpendre, as cortes. Construiu un pisón cun tronco dun piñeiro máis unhas pedras. E inventou tamén un trebello, que se movía co vento e facía ruido para escorrentar os paxaros do millo. A min fixeran un barquiño de madeira para xogar no río. Teño en Madrid, o pequeno encántalle. E fixo tamén o primeiro mando a distancia, lembras? A cana medida para apagar a tele. E desenvolveu o primeiro sistema de reciclaxe de plástico. Cal. Ai, papá estaba en contra da recollida de lixo. Dicía que nunca estivera a aldea tan porca como cando trouxeron os coletores. Entón él non os usaba. O que facía esterco para esterco, que non, tiraba, queimaba. E co plástico, cando chegou o plástico non sabía que facer. Entón probou a darlle as cabras. Tiña a teoría de que as cabras o comían e o convertían en materia orgánica. E facían. E ele estaba convencido. E isto? Adiviñe. Un reloxo de sol. De 49 horas. Eu que sei. Que malo pasou mamá, Pola enfermidade de papá, dis. Sí. Ti aínda eras unha nena. Tiña 10 anos cando morreu. Como máis o recordo é deitado. Dormía e pouco máis. Foi moi duro. Chamoume a atención isto. Que? Son facturas de libros, de apéndices de enciclopedia. Estivos mercando ata aí nada, mira. Ela. Sí, para que os quería se non os lía? Este foi un tema moi polémico, discutiron moito por culpa disto. Por que? Porque mamá non quería gastar tantos cartos. Para ela había outras prioridades antes que gastar nuns libros máis de 100.000 pesetas daquela. Pero papá empeñouse. Dicía que eu lle facía preguntas que el non sabía contestar. Quería que estudase. E un que traballara con el ofreceulle a enciclopedia E mercouna. a pesar da oposición de mamá. E os apéndices? O tipo pasaba cada ano, cada 2 anos a ofrecelos e papá mercabos. Coa oposición de mamá? Dicía que o tipo este estaba forrado, que tiña un chale impresionante a conta de vender libros, mentres papá continuaba gañando unha merda no mesmo chollo de sempre. Sí, pero por que o seguiu mercando ela ata aí nada? Moito despois de morrer papá? Non o sei. Hai tantas cousas aquí. Podes levar o que queiras, se tes onde metelo. Ese é o problema. O resto xa o tirarán. Quen? Os que veñan. Perdón? Coñeces algunha axencia? Axencia de que? Unha inmobiliaria? Non estás a falar en serio. Seguro que hai papéis de todo, do rexistro, do catastro e iso. Supoño que tería documentación o día. Nunca pensei que poderas chegar a ser tan insensible. Que queres facer? Pero como imos tirar con todo? Pois temos que chegar a un acordo. Para iso viñeches? Para mañá a andanza? Para iso era mellor que non viñeras, podías aforrar a viaxe. Escoita. Pero por que che entra tanta presa por vender? Por que tes tanta ausencia? Déixame en paz. E que imos facer coas abellas?
Casabellas. Os avós de mamá xa facían mel. E os avós deles tamén. Imos romper un ciclo que comezou hai séculos. Afío un lápiz, póñeme a escribir con el e caelle a punta. Afío de volta, póñeme a escribir con el e a punta volve a caer. Repito o ciclo 42 veces, ata que a madeira e o carbón desaparecen desfeitos en anaquiños pequenos. Collo outro lápiz da caixa de vez. Sacolle punta, escribo e a punta rompe. Repito o ciclo 42 veces. O lápiz desaparece. Fago o mesmo cos outros 8 lápiz. Todos desaparecen. Son moi baratos. €1,50 toda a caixa. Pero non serven para nada. Non chegan a escribir. Gastaron un pouco de madeira e un pouco de carbón. Para nada. Non fan a súa función. Pero non nos venden pensando no seu uso. Só para vendelos ben porque son baratos. E para que eu aprendese 2 horas e 450 afiados despois, cal é a esencia do capitalismo? Que ben estamos, Estamos bárbaro. Ai, ademais con este tempo. Esta calor dá gusto. Antes chovía seguido, pasábase frío. Que deprimente. Agora os invernos son máis curtos e temos verán seguido. E con esta luz que parece que os días se dilatan e que tes máis tempo que o máis importante da vida. E que vivimos xenial. Ademais, o tempo cambia o carácter. Sí. Sí, alégrache. Tes máis alegría, dá outro humor. Que maravilla. Si, o sol é sinónimo de felicidade. E que dá gusto ver o corpo moreno. Cargaste de vitamina D. Esbaracho o suor pola pel. Esbárache todo. A min entrame ganas de facer daiquiris e mojitos todo o día. Eu asocio o calor con gozar da vida. Eu estou borracha a todas horas e non me acordo dos problemas, non penso en nada. Eu xa ando a 4 patas moitos días. Ai, é que vivimos xenial. Moito melloramos. Moita calidade de vida temos, E hai xente que aínda se queixa. Porque é inconsciente. Antes non había nada do que hai agora. Non facía máis que traballar. Como me contaba a miña avoa,
que ían andando 20 kilómetros cun cesto na cabeza a vender unhas cebolas polas que lles daban 4 pesos que non lles chegaba para mercar nada. Unha miseria. E vivían illados, sen móvil, sen teléfono, ignorantes. Non ían a ningún sitio. En cambio agora mira, Ai, mira, Mira. Ves? Eu acabo de ir a Alemanha e tomei as cervexas máis caras e comí nos mellores restaurantes. Unha vez de ir... Pois eu fun a un cruceiro con todo. Centro comercial, espectáculos, discotecas. Pois eu vou ir a Patagonia a ver o Perito Moreno e a darlle de comer as baleas azuis en liberdade. Eu vou ir a un safari en África e matar un elefante por vivir a experiencia. Eu a África non quero ir, ves? Porque hai tantos pobres. Dasles unha propina. A miña avoa tamén era pobre. Dáballe de comer a un porco. E mataba. Igual merco un porco eu tamén. E mato por vivir a experiencia. Eu vou meter o sistema Dolby Surround no salón para ver as series de Netflix. Eu vou facer unha cancha de pádel no xardín. É un estadio de fútbol, non para xogar, para que xoguen outros, eu velo en directo. É un río artificial con turbina e con circuito pechado. É unha praia para facer nudismo na intimidade. É un globo aerostático para estar no aire cando queira. É unha illa deserta. Pois a min facíame moita ilusión ir á lúa. Ou facer unha viaxe polo espacio. Se lle baixan o prezo un pouco, claro. Claro que ese é o problema, É todo tan caro. É unha traizón, ela nunca se abandonaría. Non podemos romper unha cadea que vai moito máis alá de nós. Poderánse vender ou dárselle a alguén. A quen? Pois deixanse libres na natureza, que vayan ao monte, que han de estar máis Hai que felices. coidalas, necesítannos. Non che dá pena deixalas morrer. Son bichos, son insectos. Son seres inteligentes que nos levan dado moito. A túa carreira e a miña pagaronse con el. Sí, é un negocio millonario. Pero por que renegas disto? Porque quedei farto de comer mel a caldeiros. Acaboume repunando. E non é renegar. Esa é unha etapa da miña vida, xa está. Agora estou noutra. E esa da que estás a falar, sinceramente, non a lembro con ningún cariño. Tan mal te trataron? Non é tratar mal. É que eu con papá nunca... discutíamos por todo. E por que nunca me dixeras nada? Vémonos unha vez por ano con mamá diante. Ese tema non procede. Xa. E ainda eras unha nena, pero a min obrigábame a traballar con el. Ir ao monte, as abellas, ao millo. Non me deixaba facer nada, berrábame sempre. Pero mamá era diferente. Era diferente en algunhas cousas, noutras. Hai moito tempo que deixamos de escoitar as abellas. Mamá sempre dicía que tiñamos que facerlles caso. Que onde non viven elas, non deberían vivir as persoas. En Madrid nunca vi ningunha abella. E agora pregúntome, que fago eu ali? Nun lugar onde non se respira. Tes moi mitificadas as abellas. Non teñen individualidade, non son libres. O único estímulo que lle dá sentido á súa vida é traballar para a comunidade, cada unha ca súa función específica. Non teñen máis plans nin perspectivas de futuro. Levan millóns de anos facendo exactamente o mesmo. É unha vida moi triste. Pois eu penso que deberíamos aprender delas. E de mamá. Ela era feliz aquí. Podía pasar a tarde mirando as árbores e o río. Aquí respírase. Queres venir aquí? Vas de ir para aldea. E bebese outro ritmo. Podes plantar e comer sano. Os tomates de mamá tiñan tanta química como os do Carrefour. As toxeiras que temos alá arriba están espesas de eucalipto. Xa sei todo iso.
Este sitio está moi mal comunicado, hai que coller o coche para todo. A casa está fatal, pasas moito frío no inverno, moita calor no verán. Sí, e non sei se os nenos se darían adaptados. Oferta cultural, cero. Pero hai algo en min que se resiste a abandonar isto. Ainda que leve moitos anos fora e apenas veña, ou mira, se cadra por iso. Este lugar sempre me pareceu maravilloso. E de algún xeito faime feliz que este aquí. A nostalgia é un sentimento moi atractivo, básico, fácil. É unha tristura que nos reconforta, que fai que nos sintamos millor e máis en momentos como este. Pero eu non vou caer nel. Eu non vou sentir ningunha nostalgia da miña infancia. E se as colmeas se perden, que íamos facer? Pois eu non podo concebir que isto desapareza da miña vida. Como che vai no traballo? Estresada, como sempre. Apurada, sen tempo para nada. Pero ben, supoño. A verdade é que ni me paro a pensar niso. Marchei de aquí un día na procura de éxito e vou correndo sen mirar atrás, medrando e acumulando cartos e cousas montada nun tren que nunca para. Parece que fai falta un hostiazo destes, ver a morte de fronte para ter unha perspectiva da vida máis, para reformularte todo e decatarte do ridículo que é o que faz cada día. E descubrir que é o que é realmente importante. Esa é unha impresión que dura un tempo e supérase, Virtus. Grazas, señor inmutable. De nada. Creo que vou pedir unha excedencia. Non me apetece volver. Non estou para deixar isto así e poñerme a traballar. Non me sinto con ánimo. Estou desfeita a nivel emocional. Mamá non fixo testamento, pero a min díxome que non lo deixaba todos dous. Sí, a min tamén. Está ben. Se ti ves para aquí, a casa é túa. Eu renuncio a miña parte se ti lle das unha utilidade. Estou confusa. Sinto que necesito tempo. O que non ten sentido ter isto aquí para nada. Custa moito traballo mantelo. Eu non quero que me xere gastos, que me dea trastornos. Non quero unha carga. Lei isto cando poides, por favor. Que? A túa vida resumida. Sabías que existía? Non. Víchela escribir algunha vez? Nunca. Sinto que a única maneira que teño de perdoarme é quedar aquí e facer o que a ela lle tería gustado. O que a ela lle tería gustado. Foi ela a que se empeñou en que estudásemos e buscásemos un futuro mellor lonxe daqui. Pero deixámola abandonada. Foi ela quen quixo estar así. Falei con ela moitas veces por teléfono, dixenlle que non estaba ben aquí soa. Ofrecinlle unha residencia que asumía eu. Pensabas que se ia mover de aquí? Había estar mellor acompañada. Ela tiña as súas raíces aquí, tiña todo aquí. Se non fose tan temuda. Pero que ti non te sentes responsable da súa morte? Que eu non lle puiden facer máis. Pois eu síntome culpable. É un sentimento horrible, pero síntome así. E ao mesmo tempo sinto que teño que pagar a tremenda débeda que teño con ela. Que o resto da miña vida a partir de agora é inútil se non o fago. Déixate de culpabilidades. Pero como non me vou sentir culpable? O que non entendo é que ti podes estar aí tan tranquila despois do que pasou. A ti non che afecta que mamá levase aquí 3 semanas mortas en que non nos decatásemos. Estivo aquí 3 semanas. Tirada.
coas abellas. Para ti é normal? É normal abandonar a persoa que máis nos quixo nesta vida? Somos persoas normais, sí. Somos seres humanos. Ou somos monstruos? A chegar o día en que se separen as moléculas de CO2. A chegar o día en que o oxígeno se fabrique en laboratorios indonesios. A chegar o día en que se extingan os elefantes. A chegar o día en que as arañas absorban chuvia ácida para poder sobrevivir. E as ratas asimilen palliñas como intestinos cibernéticos. A comida vai estar chea de microplásticos. Imos estar envelenados. Imos ter que comer comida sintética. Vannos implantar o nacer veas de poliéster. E pulmóns de neopreno. E esófagos e estómagos de caucho vulcanizado para poder digerir magma de granito. Van nacer nenos con 3 narices. E cans con orellas de poliestireno. A chegar o día en que haxa tanta calor que se abran fendas na carcasa da terra. A chegar o día en que haxa tanta calor que haxa guerras por ocupar os territorios habitables. A chegar o día en que haxa tanta calor que se derretan os glaciares do Polo Norte. E vanse derreter os icebergs. Vanse derreter o 10% da superficie e o 90% que non se ve. E vaise formar un torrente de auga que vai a ir baixando cara ao sur como un tsunami descomunal. Un tsunami que vai ir arrastrando o océano glacial ártico. E o mar de Barents. E o océano Atlántico. E o mar Cantábrico. E vai avanzar polo planeta abaixo como impulsado por un vento cósmico. E vai medrar e medrar. E vai hinchar como un globo de auga oceánica. Como se Deus soprase tanto como un animador de festas infantís condenado a inflar figuras de globoflexia para todos os nenos famentos do planeta. A chegar o día en que esa marea chegue ao continente e arrase as cidades. E vai levar por diante os rañaceos dos bancos rescatados cos cartos de todos. E vai levar por diante os coches eléctricos ecolóxicos. E os Starbucks. E as tendas da FNAC onde mercamos os discos de Silvia Pérez Cruz. E os centros de arte contemporánea e os apartamentos de Airbnb. E as zonas verdes que absorbían impenitentes unha porcentaxe mínima de dióxido de carbono. E os buses eléctricos que non botan fume nin fan ruído.
E o reloxo da Porta do Sol de Madrid que dá as badaladas de fin de ano. E os letreiros luminosos dos anuncios de Coca-Cola. E os Corte Inglés e as tendas de Inditex. E os taxis e os BlaBlaCar van avanzar aboiando pola riada abaixo. E as tendas de Movistar van ser lanzadas pola corrente, igual que os soldados nazis lanzaban xudeus cadavéricos ás fosas comuns para despois cubrilas de terra con excavadoras demasiado modernas para aquela época. Ha chegar o día en que todo quede feito cascados. Daquela, cando a auga serene e volva a súa cunca, a natureza a volver medrar con toda indiferenza, a nacer con toda naturalidade entre os escombros e a retomar o seu espazo. E onde antes había unha gasolineira de Repsol, a nacer un castiñeiro. E onde antes había un centro comercial, a nacer unha sobreira. E onde antes había unha tenda de Women's Secret, a nacer unha camelia. E os poucos seres humanos que sobrevivan verán esta paisaxe cun sorriso na cara e con pedras que apañen entre as ruínas van construir casiñas debaixo dos castiñeiros e han comer castañas xusto no lugar onde antes había un McDonald's, esa icónica cadea de hamburgueserías. Os médicos non foron quen de determinar o día exacto da morte de mamá. Estimaron que fora aproximadamente 3 semanas antes de atopala. Pero eu sei cando foi. Sei o momento exacto. O 3 de xullo ás 12:30 da mañá. Acababa de chegar a casa. De súpeto sentín unha picadura no pescozo. Instintivamente batín coa man e mateina. Era unha vella. Non vira ningún en Madrid ata ese día. Non me doeu moito, pero a partir daquel momento estiven rarísima. Unha opresión no peito e unha ansiedade que non entendía. Fui tan imbécil que non relacionei este sentimento con mamá. Ata que recibín a chamada da Garda Civil. Mamá sempre dicía que non se debían matar as abellas. Porque en cada unha delas está a alma dunha persoa. Lembras? É certo. Ti non sentiches nada. Non. Estamos desconectados. Como?
Os pesticidas conteñen unhas sustancias que lle afectan o sistema nervioso das abellas. Alteran as súas funcións cerebrais. Non relacionan o cheiro das flores co polen que necesitan para alimentarse. Perden o sentido da orientación e non son quen de regresar á colmea. Non serán comunicado as unhas coas outras. Nós somos dúas obreiras que saímos a pecorear. Déronnos un veleno e non soubemos volver. Perdemos as referencias. Polinizamos outras flores. Sí, pero non trouxemos alimento á colmea. E a nosa raíña morreu. E se morre a raíña, morre a colmea. A non ser que veña outra raíña a ocupar o seu lugar. Agora as raíñas cómpranse e véndense. É ben triste, Teño que marchar. Xa, Ata cando vas quedar? non o sei. Decide o que queiras, a mí vai me parecer. Vas a estar ben aquí soa. Aquí hai moito que facer. Hai que castrar o mel, limpar as colmeas, aproveitar a cera. E teño que pasar moitas tardes con elas. Moitos días falándolles e mirándoas para que me cheguen a coñecer. Ei, te chamamos. Agarda. Para que era isto? Pides papas. Claro. Era para cubrir a primitiva. Papá era moi aficionado ás quinielas, ás primitivas e todo iso, pero como nunca sabía que números poñer, inventou este trebello. En serio. O 12. 13. Encantábame poñerme con él a darlle a rodar. Por min estaría cubrindo centos de quinielas e de primitivas cada tarde. Non o queres levar de recordo? Sí, isto vou levar, sí. Non levas máis nada? Non, non teño espazo. Leva isto, Ana. É o último que queda. Estará caducado. Non, non o está. Cóidate. Non te preocupes. Adeus. Adiós.
Sempre me encantou a palabra rarear. É un verbo curioso. Cando se plantan as cenorias ou os grelos, císcanse as sementes. E logo hai que arrincar plantas porque medran demasiadas. Faise unha selección para que non queden máis das que a terra pode manter. É toda unha arte calcular cales hai que deixar vivir para que medren fortes e dean bons froitos. A arte de rarear aplicada ao ser humano é terrible. Eliminar individuos para que os recursos que dá a terra sexan suficientes para manter os que quedan en boas condicións. Sempre se dixo que as guerras cumprían históricamente a función de rarear a poboación. Agora cada vez somos máis. Estamos espremendo a terra. Pero ela dá pro que dá. Vai ser ela a encargada de rarearnos e vai nos facer con toda naturalidade. É cruel, pero ela leva aí miles de millóns de anos e vai permanecer, Os que estamos en riba xa está baixando o nivel de asimilación de nutrientes. Mineralización deficiente en fase 2. Hai un claro desequilibrio na liberación de oxígeno en todas as seccións. A turbina do reactor de derivación filtrada non produce dióxido de carbono. Accionando o compresor de biopolinización asistida. Absorción inmediata de enerxía luminosa impulsada por presión hidráulica. As células fotosensibles non responden. O protostigma está intoxicado de promesas incumpridas. A clorofila está deprimida por tanto fluxo demagóxico. O Prozac non provoca ataraxia nas estructuras biomoleculares. A capacidade de resiliencia está colapsada por evidencias non escoitadas.
Os cloroplastos non resisten que a cobiza duns poucos destrúa a lóxica esmagadora. A cadea trófica está estrangulada pola publicidade constante. O crecemento desaforado impide o desenvolvemento das sustancias esenciais. Fotosíntese abortada. As raíces non queren esta terra. Habería que mudar o planeta inteiro. Hai que mellorar o prototipo. Este ten erros. O erro foi deixar desaparecer o original. Agora non hai marcha atrás. Debemos redeseñar as raíces. Que pasaría cas raíces despois de que cortasen todas as árbores? A investigación é obsoleta. O proxecto está obsoleto. Ainda pode funcionar. É inútil. Hai que localizar o erro. Non ten sentido prolongar esta angustia. Estamos destinados a extinguirnos. Non podemos rendernos. Desactivémonos. Non queda máis remedio. Non. Desactivémonos, por favor. Hai sinais de vida na cápsula. Análise morfolóxica avanzada. É moi grande. Sempre pensei que as abellas eran máis pequenas. O zunido é extraño. Non concorda coas vibracións sonoras que tiñamos registradas nos arquivos. De acor. É moi escura. A apertura de asa a nivel intercostal é elefantiásica. Active o escáner biomolecular. Activado. Adiante. Especie localizada. A secuencia de ADN é análoga. Concordo 100% ca estrutura xenética. Hai un informe sobre ela redactado a mediados do século XXI. Acudamos ao manual de consulta. Adiante. Originaria de Asia. Viviu aproximadamente 10.000 anos. A principios do século XXI emigrou masivamente a Europa. Tras o colapso térmico-alimentario de 2053, liquidáronas dentro do plan de control demográfico. Facía mel? Ao contrario, liquidáronas por seren as responsables da extinción das abellas e, polo tanto, da crise de polinización. Como se chama? Vespa velutina. Paralizamos a operación. Hai que aniquilala. Active percusor eutanásico. Activado. Proceda. Procedo. A variación non podía ser máis negativa. O fracaso é total. Desactivámonos. Positivo.